Seguimos en tempo de tertulia, hoxe na compañía de Néstor Rego e de Javier Sánchez Agustino. Incorpórase á mesa Luís Pérez, director de Correo Televisión. Hola, Luís. Hola. Que tal? Benvido un día máis. Gracias. Para falar un día máis, que é o que toca da operación Pokémon. A novidade da xornada é a dimisión, a decisión de dimitir do alcalde de Ourense. Tiña que chegar chega neste momento, di Francisco Rodríguez, que non marcha nin polas imputacións que pesan sobre el e que insisten que son falsas, nin polo proceso aberto, senón pola falta de apoios que garantan a gobernabilidade do Concello. Antes, dimitira xa o concelleiro do BNG de Ourense, detido tamén esta semana en relación con esta operación. Sobre o momento no que chega a operación Pokémon, falaba hoxe o candidato do BNG á Xunta, Francisco Jorquera, que di que cando hai eleccións en Galicia xurden espectáculos como este. A resposta chegaba dende a Xunta de Galicia, o presidente da Xunta, o líder do PPDG, Alberto Núñez Feijóo, dicía que parece que hai partidos os que lle molesta que a xustiza actúe. Imos escoitar, logo comentamos. Que hai partidos que parece que lle molesta que a xustiza actúe. Eu manteño un respeto hacia a xustiza e me parece que a xustiza debe de actuar cando considere oportuno actuar e debe de investigar aquilo que considere oportuno investigar. Dende logo, a min non me molesta que a xustiza actúe, nin que a xustiza investigue. Creo que eso é bo para a sociedade e é bo, moi bo, para manter a clase política sabendo que non hai períodos de gracia. E, polo tanto, que en calquer momento pode haber unha investigación e pode haber responsables políticos que estén mezclados con esa investigación. Bueno, pois aí estaban as palabras de Feijóo. Pidemos reflexión sobre as dúas cuestións, o momento no que chega a operación, que é do que falaba Feijóo, e as demisións de Francisco Rodríguez e do concelleiro do BNG antes. Quen empeza? A ver, Luís, por exemplo. Pois a dimisión era un pouco anunciada, era sabido que se iba a producir antes ou despois. Vímolo dicindo prácticamente toda a semana neste faladoiro e neso creo que coincidimos case todos, non? Eu creo que, ademais, Francisco Rodríguez, o aínda alcalde de Ourense, fixo ben en esperar, en que se, digamos, cumplisen determinados trámites, porque eu creo que aquela proposta inicial que lle facían desde o Partido Socialista Galego e tamén desde o Partido Socialista Obreiro Español, de que dimitira xa en 2 horas, cando, pois, sin ningún tipo de procedimento, simplemente porque interesaba políticamente que dimitise, porque hai outros casos nos que son similares, non todos os casos son iguais, pero similares, onde hai imputados e non dimitiron. Entonces, aquelo eu creo que tampouco era a forma, cando el sabe que non ten apoio, porque tamén o BNG dixo que lle retiraba o apoio, entonces vese obrigado a dimitir. Pero eu creo, como creo tamén na presunción de inocencia sempre, hasta que se demostre que son culpables, eu creo que tamén a xente tense que ir e os partidos teñen que actuar con unha certa dignidade cos seus afiliados e cos seus militantes, que teñen que ter un certo respeto. E neste caso, creo que o Partido Socialista non o tivo con Francisco Rodríguez. E ao mellor non o tivo porque era dunha corrente contraria de Pachi Vázquez. Se fose da mesma, o mellor si actuaba de outra forma, ou ao mellor el tamén xa se retiraba antes, non? Eso habría que velo. Pero agora, bueno, parece que el pois non resistiu máis a presión. Hoxe creo que tiñan previsto, agora xa supoño que xa non van a votar os afiliados de Ourense, porque xa anunciou que dimitía, e como moito, pois iba a dimitir o sábado, o venres ou o sábado. Entonces, eu creo que neste momento pois actuou correctamente, e agora o grave problema da situación da cidade de Ourense é buscar unha solución de goberno, non? Que probablemente non sei se será fácil ou non, pero deberían buscar canto antes, porque quen está sufrindo as consecuencias desta situación, pois sobre todo son os cidadáns, non? Bueno, pois empezamos por aí polo asunto das dimisións. Néstor e Javier, que opinan? Bueno, a min, evidentemente, estou de acordo con Alberto Núñez Feijóo, porque non se pode, un político responsable non pode pedir que haxa unha inmunidade preelectoral ou electoral simplemente porque estemos nun período dese carácter. E, por outra banda, evidentemente, un político responsable non pode en ningún caso pois arroxar sombras de dúbida sobre a acción da xustiza, non? Porque, evidentemente, iso poñer en solfa absolutamente todo, non? Son os pilares básicos do Estado. Entonces, decir que unha determinada
investigación judicial ou policial se produce non casualmente neste momento, é dicir, eu penso que a investigación se produce neste momento porque se tiña que producir neste momento e que seguramente os acontecementos que levan feitos durante a investigación a Axencia de Vixilancia Aduaneira e o propio xulgado de instrucción de Lugo, pois evidentemente reclamaba que se precipitaran os acontecementos e que se produciran as detencións. Casualmente se produce estas detencións durante un período preelectoral, pero insisto que non pode haber inmunidade electoral ou preelectoral simplemente porque vai haber un período electoral. Eu creo que a xustiza non debe de parar, ten que facer o seu traballo, incluso nestes momentos. En canto ás dimisións, evidentemente, nos momentos actuais, nos tempos que corren, cando hai un político imputado, parece que está de moda, entre comillas, subrayo de comillas, dimitir, evidentemente, con todas as consecuencias que eso vai a acarrear, porque vai a acarrear, evidentemente, unhas consecuencias de carácter personal e de carácter político. É dicir, esas personas, moi probablemente, a súa rehabilitación social ou rehabilitación política, no caso de que haxa un sobresemento ou unha solución, evidentemente, nunca se vai a producir. É dicir, na retina dos galegos e das galegas e dos españois vai a quedar, pois, o que vimos nos últimos días nos espacios informativos. E esa é unha vertiente que creo que tamén hai que estudiar. Pero a min tamén preocupame moito que se dimita simplemente por non perxudicar ao partido. Creo que se debe dimitir por outras razóns máis. Se debe dimitir porque no exercicio dun cargo de tanta responsabilidade como é un cargo público no que se está administrando os cartos dos demais, pois poida haber unha sombra de dúbida ou unha investigación en canto ao que é unha recta conducta, un recto comportamento desa xestión. E por eso se debe de dimitir, non simplemente, como se din moitas veces a la lixeira ou un pouco de maneira frívola, por non perxudicar os intereses do partido. Faltaría máis, evidentemente. O importante é que aqueles que están nos cargos públicos, nos poderes públicos, teñen que ter unha conducta intachable. Néstor. Sí, a verdade é que eu creo que é moi demagóxico que di Núñez Feijóo, non? Porque, dito así, todos podemos compartir esa idea. Eu creo que todos estamos a favor de que a xustiza actúe contra a corrupción, supoño que menos os corruptos, claro, as persoas corruptas, non? Ora, todos estamos a favor de que se persiga a corrupción, non? Eu creo que o que dixo Francisco Jorquera, o que dixo o candidato do BNG, é que casualmente, por parte dos mesmos xulgados, inicianse as operacións teóricamente contra a corrupción sempre en período preelectoral, porque aconteceu nas últimas eleccións xerais e volve a acontecer agora, claro, e por persoas que ademais, e eu discrepo aí claramente do que di Javier, que tampouco son imparciais, que, a ver, eu creo que nesta sociedade non podemos creer cousas como que a xustiza é cega e imparcial e que trata a todo o mundo por igual, porque creo que a experiencia ven demostrarnos unha e outra vez que non é así, que non actúa de forma imparcial e que nuns casos pois fai a vista gorda ou actúa casi á carta e noutros como lle parece, non? Ademais, no caso da señora, eu li en algún medio, non o inventei, eu li en algún medio que é unha muller vinculada, unha muller digamos, moi escorada ideolóxicamente para a dereita, para a ultradereita, que é unha muller do Opus, que é unha muller que ademais o seu marido fai parte do comité local do Partido Popular de Lugo, e por tanto a mí ninguén me pode facer creer que esta muller é imparcial. Ora, dito isto, eu non poño en cuestión as actuacións, excepto polo momento no que se producen, pola forma en que se producen, que eu creo que é efectivamente sobredimensionada en algúns comportamentos, en algunhas actuacións que se poderían resolver de outra maneira. Non estou falando das imputacións, senón das formas, non? E, por tanto, eu creo que efectivamente de maneira razoable moita xente pode ter a dúbida de por que se produce agora esta actuación e desta maneira. Dito isto, e acabo, vou das dimisións. Eu creo que é razoável que o alcalde de Ourense dimita, porque efectivamente non sería comprensible que unha institución como o goberno local da cidade estivese dirixida por unha persoa sobre a que, por moito que manteñamos a presunción de inocencia despois de todo o que vimos e de todo o que aconteceu, vai haber sempre sospeitas. E eu entendo que no caso de se demostrar que é inocente hai un dano que é irreparável, porque non hai efectivamente unha restitución digamos da credibilidade do crédito
persoal e político como debería no caso de finalmente demostrarse que non é culpable. Non, mas neste momento eu creo que é lóxicamente o que ten que facer, como fixo efectivamente o concelleiro do BNG, e eu confío que efectivamente esa persoa actuou de maneira recta. Pero creo que as responsabilidades políticas hai que asumilas. Curiosamente, o único que non as asumiu como correspondía foi o alcalde do Partido Popular de Boqueixón, que dimite como alcalde, pero mantense como concelleiro, é dicir, continúa dirixindo o concello na sombra. Entón, non creo que sexa Núñez Feijóo, por iso digo que era moi demagóxico, quen poda falar precisamente de rectitude na actuación dos partidos en relación con este tema, porque aí está o PP como a única forza que ainda non asumiu as responsabilidades políticas ao respecto. Bueno, pois a ver, Simplemente o que querades apuntar todos de maneira breve, que temos moito que falar aínda. Para contestarlle ao señor Jorquera, que non está aquí, pero podo contestarlle na persona do señor Rego. Oiga, é que vin o señor Jorquera, é que casualidade que sempre en período electoral se producen detencións. Home, é que cando este país non está en período electoral? Se dígame vostede, cando non estamos en período electoral, é dicir, se non hai un ano que non haxe unhas eleccións, é dicir, se non son europeas ou autonómicas ou nacionais, por tanto, ou municipais. Por tanto, este país o que ten un problema é que sempre está en período electoral. E calquera investigación íbase a producir pre-electoralmente ou en período electoral. E logo, señor Rego, non contribúa vostede á irresponsabilidade dun político, que a min parece que vostede é un político responsable de arroxar sombras de dúbidas sobre a acción da xustiza e dunha determinada xuiz, porque ten unhas determinadas connotacións máis ou menos religiosas. Mire vostede, eso está consagrado na Constitución española e non prexuzgue, non presuzgue vostede a acción da xustiza nin da magistrada simplemente porque ten unhas determinadas ideas ou non religiosas. Calquera persona é un ser humano e ten unha ética ou unha moralidade de unha ou de outra maneira, pero eso para nada condiciona ou non ten por que condicionar o seu comportamento judicial ou a súa responsabilidade profesional. Por tanto, non arroxe sombras de dúbida sobre a acción da xustiza e da xuiza de Lugo. Non debe de facelo por responsabilidade. A ver, Luís, logo por aí tamén. E son moitas cousas, a ver. Son moitas, pero bueno, para non falar de todas. Esquematicamente, por favor. Collendo por esta última, claro, a suposta ideoloxía dunha persona eu creo que non a inhabilita para exercer a súa profesión. Tanto que sea xuez, que é unha profesión, como profesor, como médico, como periodista, eu creo que ten que actuar con criterios e coa ética profesional e nada máis. E eu non sei se esta señora, non o sei, nin me interesa. O que importa é se fai ben ou mal o seu traballo, e eu creo que na loita contra a corrupción, e leva 2 casos, este e o anterior, o Carioca, son moi importantes. Que ainda non cerrou, por certo. No, porque, claro, é que o abriu, este empezou hai 2 anos, este caso, e é moi complicado porque ademais se enfrenta con xente que moi poderosa. Xente que empresarios, políticos, é moi complicado investigar aí. Entonces, eu creo que está facendo unha boa labor, habrá o que ver. O problema é que a veces estamos, non creo que sea de forma premeditada para desviar a atención, pero estamos, últimamente estáse discutindo máis o tema de se actuou tendo en conta que había unhas eleccións ou non, se tiña determinada ideoloxía ou non, que o fondo da cuestión, que é a loita contra a corrupción. E a veces se lle dá máis importancia a estas cuestións que son, para mí, secundarias, que o fundamental. E o fundamental é que eu creo que hai que facer o que sea, e desde todos os ámbitos, e desde o judicial, policial, para loitar contra esta lacra. E máis que o mellor poñerlle pegas á actuación dunha señora, había que axudala. Había que axudala desde todos os ámbitos, desde o ámbito dos partidos políticos, desde a administración, desde as autoridades públicas, desde os medios de comunicación, de todas partes, porque eu creo que é algo que nos afecta. E estou seguro que todo o mundo está de acordo con esta reflexión que fago. Pero é que despois... Eu creo que a xustiza fai pouco contra a corrupción. Contra a corrupción nos cargos públicos e en outros ámbitos. Está poñendo pegas que si este, que si tal, que si cual. Eu creo que se fai pouco contra a corrupción. Creo que se debería facer máis, e todos podemos mesmo pensar en cousas que aparecen por aí, que de maneira reiterada se fala delas e que non se actúa. Mire, eu coñezo casos
que non deixan de sorprender, non? Claro, cando se fala de xustiza, xa por non ir a Valencia, Gürtel, Francisco Camps e demais, non? Coñezo casos, claro, como do exalcalde de Viveiro, que de máis de 40 denuncias presentadas contra el, non progresou ninguna, non prosperou ninguna, arquivaronas todas. Claro, un pode pensar que pois todas as denuncias eran de xente pirada que non tiña sentido ningún, non? O caso curioso é que nos xulgados de Lugo non prosperou ninguna desas denuncias. Curiosamente, acaba de prosperar unha denuncia desta persoa, de César Aja, contra o actual alcalde e contra outro concelleiro que tamén saía estes días que acaban de ser imputados por a concesión dunha licenza. Non coñezo exactamente o caso. Entón, efectivamente, eu creo que se debería investigar máis. Pero o que acontece neste momento, e eu creo que é innegable que tendo efectivamente, unha vez que se abren, que actuar e depurar todas as responsabilidades judiciais que houber, porque se hai alguén que corrupto efectivamente debe pagar. Ora, o que é innegable é que todo este ruído que se está producindo alrededor do caso Pokémon fai que todo o mundo este atento a isto e, desde logo, eu creo que é, nese sentido, un elemento que desvía boa parte da atención da opinión pública do debate que se debía estar producindo neste momento sobre as propostas de goberno de cada quen, sobre a xestión do Partido Popular na Xunta, sobre as propostas das outras forzas políticas. Podemos constatar que ninguén está neste momento pensando no debate político que é fundamental, porque dentro de 20 días imos decidir o futuro deste país nas urnas, porque todo o mundo está centrado no caso da operación Pokémon. Ora, dito isto, eu tamén quero dicir moi breve, por favor, que creo que efectivamente hai que depurar as responsabilidades judiciais e que as forzas políticas teñen que asumir tamén as responsabilidades políticas que corresponder. No caso do BNG foi absolutamente inmediato, no caso do PSOE eu creo que aí houve moitas máis vacilacións, parece que se resolve, insisto que me parece que quen non o resolveu foi o Partido Popular, no caso do alcalde de Boqueixón. A ver, Javier e Luis. Bueno, Javier. efectivamente, este é un tema complexo, non? Porque ten moitas aristas e ten moitas vertintes que teñen que ser explicadas, pero sigo dicindo que a posición dos representantes do Bloque Nacionalista Galego, pois creo que debe de quedarse no que estamos todos, a satisfacción, porque a acción da xustiza ven nun momento que pode ser un ou outro, e o importante é a detención daqueles que poden ser presuntos delincuentes, sobre todo en comportamentos que están que merecen o reproche social, especialmente este tipo de comportamentos porque estamos falando daqueles que están ao frente de responsabilidades públicas. E vostedes, entendo eu, que unha responsabilidade lles debería levar a quedarse aí, expresar a súa satisfacción e non entrar en disquisición sobre si isto vai a distraer a atención. Bueno, os responsables de que se distraia a atención son directamente aqueles que son os causantes dos comportamentos presuntamente directivos, é dicir, eles son os responsables de que nestos momentos estemos a falar máis da operación Pokémon que do aquilo que interesa nun período preelectoral, que poden ser as propostas de goberno de cada quen. Por iso que creo que unha responsabilidade debe levar a eso. E logo, por facer unha pequena acotación, o feito de que se rexeiten denuncias nun determinado xulgado, pois non presudga que noutros estén a facer ben as cousas, non? As denuncias poden ser rexeitadas por moitísimas razóns, mesmo porque unhas non teñan nin pés nin cabeza ou estén mal plantexadas. É dicir, que eso non presude en absoluto, nin lle quita validez nin valor a outro tipo de investigacións de carácter judicial. A ver, Luís, algunha cousa máis, que quero cambiar de asunto. No, xa por min está debatido este tema. Me parece, a ver, o Bloque Nacionalista me parece coherente a súa posición. Eu non digo que teña que abandonar o mellor o cargo. Digo, o cargo, o mellor sí, porque ten un cargo de responsabilidade executiva, pero o mellor non ten por que abandonar a corporación. O mellor se podía esperar algo, non o sei, pero eso depende de cada partido e de cada persoa, eso estou de acordo. E o Bloque Nacionalista, pois sí, máis ou menos nos casos que houve, excepto nun caso que Fernando Blanco, o anterior conselleiro, el quixo dimitir, e o BNG non quería que dimitise. Pero Fernando Blanco dimitiu el porque quixo. A quixencia do BNG, o BNG lle pediu que non dimitira. Pero curiosamente, Fernando Blanco dimitiu antes mesmo de ser imputado, porque hai que lembrar que foi xulgado nos medios de comunicación antes mesmo de ser imputado e de coñecer de que se lle podía estar acusando, porque estaba baixo segredo do sumario. Entón, a veces é que a actuación da xustiza non é en absoluto a que corresponde, nin é en absoluto razoável que unha persoa
ni siquiera teña, digamos, a oportunidade de se defender porque non sabe exactamente de que se lle acusa, mas ainda así asumiu esa responsabilidade política. Eu valoro positivamente o que fixo, pero a veces cando o BNG, nese caso, noutros o mellor non, e neste, pois o BNG rapidamente, pero nese caso o BNG lle pedía que non dimitise. En todo caso lle pedía que non dimitise porque non estaba imputado, que aparece no medio de comunicación unha información, ben, non ten ningunha... Outra xente que non estaba imputada se pediu a dimisión moitas veces, sendo de outros partidos, sin estar imputados. Entón, eu creo que a coherencia é que manter sempre. E respecto ao de Gacio, bueno, a min tampouco me parece unha mala de momento, supoño que terá, se sigue adiante e se demostra que ten responsabilidades, terá que deixar a política, pero tampouco, penso, o deixar as áreas de goberno, bueno, pois tampouco lle dou demasiada importancia, non? Bueno, non sei se deixa as áreas de goberno, porque... Bueno, creo que eso... Foi o que dixeron, Se se mantén de concelleiro e o PSOE é o goberno, perdón, o PP, o goberno en vocation, supoño que algunha responsabilidade directa ou indirecta de goberno terá, claro. Non, nin indirecta nin indirecta. Vostede sabe moi ben que estuvo gobernando que se pode ser concelleiro simplemente un concelleiro sin responsabilidades de goberno. Bueno, deixemos a... Mesmo que non forma parte da xunta de goberno local. Deixemos a operación Pokémon que capitalice estes días o faladoiro para introducir outra cuestión tamén de hoxe. O Goberno aproba o anteproxecto dos orzamentos do Estado pro ano que ven, marcado de novo polos axustes, uns 40.000 millóns de euros, e polo pago dos intereses de débeda, que é case esa cantidade, de 38.000 millóns de euros. Bueno, vais comentado na rúa, conxélase por terceiro ano consecutivo o salario dos funcionarios, aínda que van recuperar o ano que ven a paga extra de Nadal. Bueno, van a ser estes sí, xa foron os outros, estes máis austeros, os máis austeros da historia, non? Xa fala a Comisión Sobreiras de convocar mesmo unha folga xeral. Non quería pedirvos unha reflexión sobre estas contas e o que un pouco o que nos agarda, non? Quen empeza? O que empece brevemente. A ver, Luis Pérez, bueno, o Néstor, me da igual. Brevemente, eu creo que efectivamente van na liña do que se podía esperar das políticas que está mantendo o Partido Popular, van na liña equivocada, claramente, de cargar aínda máis as consecuencias da crise sobre os traballadores e as traballadoras, sobre as clases populares, neste caso, pois, as pensións soben, polo visto, un 1%, pero por debaixo do IPC, co cal os pensionistas perden poder adquisitivo, conxélase máis unha vez o salario dos empregados e das empregadas públicas que levan anos perdendo poder adquisitivo. Hai que lembrar que en Galiza só nos últimos 2 anos perderon un 20% do poder adquisitivo e en 10 anos un 30% do poder adquisitivo, retiranse cartos de dependencia, hai, digamos, un recorte tentando de 20.000 millóns de euros que van directos, ademais, para o pagamento da débeda, que vai ascender a 38.000 millóns de euros. Por tanto, eu creo que continúase traballando na dirección equivocada. Estamos máis recortes, máis austeridade entendida como menos recursos para os que menos teñen e ao final para pagarlle á banca, non? Por tanto, eu creo que isto único que vai facer é profundizar a crise e non vai resolver en absoluto nada, non? A Néstor non lle gustan as contas. Javier, Luis, como as ven? Bueno, eu non coñezo ningún político que conscientemente tome decisións impopulares, e menos en materia orzamentaria. É dicir, un político tende a tomar decisiones que sexan o máis populares posibles. Por tanto, o que leva a pensar isto é que se o Partido Popular ou o Partido do Goberno o Goberno do Estado pois decidiu facer estes orzamentos é porque parece que son os únicos orzamentos posibles na coyuntura e na tesitura que está vivindo España, que está vivindo Europa. E, bueno, non podemos ser alleos a que estamos nunha unión, que é a Unión Europea, e que efectivamente as decisións que se toman en Bruselas teñen repercusións en España, necesariamente. Por iso digo eu que se estos son os únicos orzamentos posibles, pois entendo que o Partido do Goberno os terá feito da forma que mellor poidan afrontar a situación que vive o país. Que efectivamente vostedes, dende un punto de vista da oposición, pois poidan rexeitalos. Bueno, efectivamente, son os máis austeros da democracia, sí, pero eu vexo que tiveron a sensibilidade de que en algunhas cuestións, como son as das pensións
e mesmo a recuperación da paga extra e en algunhas outras partidas, pois se tiveron en conta o interese daqueles que poidan estar máis necesitados. Por exemplo, tamén o mantemento da prestación por desempleo para aqueles desempregados dos famosos 400 euros. Por iso digo que, bueno, a coyuntura que chegamos é a que estamos hoxe en España, consecuencia, moi probablemente, de decisións anteriores. Non vamos a entrar no feito da herdanza ou da herencia de gobernos anteriores, pero é unha realidade que tamén está aí, e evidentemente o que creo que está a facer o goberno de Mariano Rajoy pois é unha chamada de atención a Europa de que van en serio e que queren recuperar a confianza de Europa, da Unión Europea en España. E creo que hai que empezar por demostrar que somos capaces de afrontar a anualidade que ven con esta clase de orzamentos. Luís. Sí, eu creo que só hai tres partidas que suben nos presupostos. Un é a débeda, que é obrigada, porque se o debemos hai no que devolver, e iso non hai máis remedio. Os intereses subiron moito nos últimos anos, e a cantidad que debemos aumentase. Entonces, a débeda. Outras son as pensións, que tamén suben, e bueno, polo que din, non sei, despois habrá que ver, pero eu creo que aí non perden poder adquisitivo, porque se o IPC se recupera no mes de novembro, como din, que se vai a recuperar a desviación do IPC, e o ano que ven, pois, sube 1%, e tamén se volve a recuperar, habrá que ver cando cheguemos, non? Pero, bueno, este ano, polo menos, o 2012, foi 1%, máis agora o que toca en novembro. Entonces, bueno, aí é algo que eu creo que os pensionistas, polo menos, non perderán poder adquisitivo teóricamente. E despois hai as becas, parece que di que tamén suben as bolsas, non sei en que cantidad e tampouco, pero bueno, o resto todo baixa e é razonable. Bueno, hai tamén un incremento das bonificacións a traballadores desempregados, creo que hai tamén un incremento con respecto ao 2011. Sí. Creo que son alrededor de 2.600 millóns de euros. E despois hai algunhas partidas así que son de axudas para, creo que a compra de automóviles, para determinados tipos de automóviles máis ecolóxicos, e os funcionarios, pois si se lles conxelan os salarios. Eu ainda pensei que ao mellor podían baixalos, porque eso era unha das opcións que se barallaba. Pódese dicir que na empresa privada en moitas está nos baixando, pero, bueno, eso tampouco xustifica que no sector público se baixen, e van moitos anos reducindo salarios ou conxelando salarios, e xa non digamos os parados, que aumentan. Entonces, os presupostos, por suposto, son malos, porque todo o que sea perder é malo, pero, bueno, eu creo que acertaron nas prioridades, e cunha recesión. España, que este ano parece ser vai ser de 1,5, e o próximo ano tamén se prevé, o goberno di do 0,5, e probablemente sexa superior, pois é lóxico que haxa unha diminución do gasto e dos investimentos, non? Bueno, iremoslo vendo pouco a pouco, pero despois tamén cando salgan territorializados, habrá os canalizar para Galicia e estas cuestións, pero é o que temos, é que eu non vexo de onde se pode sacar máis, porque outras, o de poñer máis impostos aos ricos, que se di sempre, pero despois, cando algúns chegan ao poder, por exemplo, en Andalucía, non vexo que lles poñen impostos aos ricos. Claro. Claro, é que non é o problema que eu creo, eu non comparto esa teoría de que é o que temos, hai que resignar e hai que fastidiar, non, hai que ver se é posible facer outras cousas, eu estou convencido de que sí, e hai exemplos, ademais, en países europeos. Curiosamente, agora nunca se fala de Islandia, non? Que despois de non pagar a débeda, despois de deixar caer os bancos, despois de xulgar os banqueiros e o primeiro ministro, hoxe está outra vez no camiño do crecimento económico. Pero Islandia ten 300.000 habitantes. Claro, Islandia ten 300.000 habitantes, co cal, pois seguramente un estado de 47 millóns de habitantes tería aínda máis capacidade de o facer. Eu digo que, en todo caso, a falta de analizar máis polo miúdo, as cifras gordas son ben claras. Hai 38.000 millóns
de euros para os bancos e hai menos cartos para os traballadores e para as traballadoras. E eu digo para os traballadores e as traballadoras por unha razón, porque claro, cando se fala de empregados públicos, que como digo, xa perdemos, no caso de Galiza, pois creo que se perdeu un 30%, 32% nos últimos 10 anos e un 20 e pico só en 3 anos, detrás vai o resto dos traballadores. Claro, que non é que é así. Cando se fala da paga extra, comézase por os empregados públicos, pero despois van as empresas. Cando se reduceu o salario aos empregados públicos, despois reducíronse nas empresas privadas. E agora conxélase, e isto vai arrastrar detrás de sí tamén conxelación salarial na empresa no mundo privado, senón reducción do salario. A mí eu non creo en absoluto que se vai a recuperar a paga extra dos funcionarios públicos no 2013, e que iso non é crível en absoluto. Que agora o digan non quer dicir que logo vayan facer, porque fixémonos que na 2012 non dixeran nada nos orzamentos con anterioridade, polo tanto, a través dun decreto elimínase a paga e punto, non? Co cal eu creo que a conclusión é que continuamos no camiño equivocado de, digamos, contraer aínda máis a economía, reducindo a capacidade ou o poder adquisitivo da inmensa maioría da poboación, non? Estamos... Néstor, ademais de político, é futurólogo, porque xa sabe o que vai pasar no ano 2013 ou 2014, e xa din que non se vai quitar isto, nin se vai poñer outro, non? Creo que non hai que arroxar novamente sombras de dúbida sobre que vaya... Creo que a credibilidade de Feijóo está moi por debaixo de cero, non? Vostede, claro, non concordará comigo nisto, mas creo que a imensa maioría da xente sí, non? Cando prometen non subir os impostos e o primeiro que faz é subir os impostos, cando resulta que en 6 meses contradisto do que prometiche na campaña electoral, creo que non é moi crible que agora nos diga que se vai recuperar a paga esta do ano 2013. Para que de Feijóo querías falar de Rajoy. Quería falar de Rajoy, sí, claro. En calquera caso, eu non estou certo de que non o vou convencer, entón deixeme a min coa miña dúbida. No, bueno, pero eu o que lle digo é que vostede non arroxe sombras de dúbida, porque efectivamente tamén vostedes antes de facer estes orzamentos decían que iban a baixar as pensións, que se iban a tocar as pensións, que se iban a baixar os soldos dos funcionarios, e mire vostede por onde vai haber un crecemento do 3,2% das pensións con respecto ao ano 2011. Mire vostede por onde. Por tanto, non todas as sombras de dúbida de vostede se cumplen ao final. Por iso que a súa futuroloxía pois falla en algunhas ocasións. Non digo que sempre, pero falla en algunhas ocasións. Creo que os orzamentos que se presentaron son o suficientemente malos e negativos para a maioría da poboación como para que efectivamente provoquen unha reacción. Mas, en todo caso, estes orzamentos vanse aprobar definitivamente despois das eleccións do 21 de outubro. Vostedes logo dicen que se poden facer outros orzamentos, ou que outros orzamentos son posibles. O que pasa é que non dicen nunca como se fan estes outros orzamentos. E nos pon vostede o exemplo... Non digas agora, que non temos tempo. Nos pon vostede... Deixamos que acabe Javier, logo Luís, que teño... O reloxo avanza. Pon vostede como exemplo Islandia. Hombre, fágame o favor de poñerme algún exemplo un pouco máis crible que Islandia. Xa lle dixemos que Islandia é un país de 300.000 habitantes e que non ten comparación, non é comparable a problemática pois estrutural dun país como España, non? Con medio millón de kilómetros cuadrados e con 47 millóns de personas. Podolle dicir perfectamente de onde cortar. De onde non se corta, precisamente. E de onde ingresar máis, onde non se ingresa. A ver, Luís. No, eu digo que máis ou menos as políticas económicas que se reflexan nos presupostos son as que están un pouco en vigor en todos os países europeos. Hoxe, onte mesmo en Grecia, que hai unha coalición de dereita e esquerda, ou centro-esquerda, tamén aplica as mesmas políticas. Francia, Holanda, está comenzando a aplicar as mesmas políticas tamén de reducción do gasto e tamén un aforro nos presupostos, non sei se son de 30.000 millóns de euros. Entonces, teño a sensación de que ao mellor hai outras políticas, pero é que ninguén as aplica. Non sei Islandia, pero bueno, é Islandia que non colledo, pero é que non hai ningún país europeo que se aplique. E cando se decía que iba a chegar o LAN e iba a cambiar, iba a liderar unha nova forma de gobernar en Europa, ao final están facendo o mismo que fai, ou moi parecido ao que fai Merkel. En Holanda, pois van a gobernar a dereita e a esquerda, e ademais cunhas políticas exactamente igual
que aquí eu non vexo... Fálame de forzas que tanto no Estado español como no resto de Europa comparten no fundamental as políticas económicas. No caso do Estado español hai que lembrar que PP e PSOE asinaron conxuntamente unha reforma da Constitución que marca efectivamente os límites económicos. Iso quere dicir que comparten no fundamental as políticas económicas. Pero eu si podo dicir algunhas cousas. Non sei, non vexo outras. O propio FMI hai menos dun mes decíalle ao goberno portugués que se estaba pasando coas políticas de contracción do gasto, porque estaba deprimindo a economía no lugar de evitar. Pero cando me di, e de onde se saca? Eu digolle, mire, que é moi fácil. Fácil non é, pero en todo caso é posible. Pódese reducir moitísimo o gasto militar, pódese reducir o gasto militar porque se dedica bastante máis a iso do que se dedica a educación, sanidade, dependencia xunta, que dedica ao Estado a educación, sanidade, dependencia xunta. Curiosamente, aínda a semana pasada se aumentaba 1.800 millóns de euros a partida para gastos militares. Pódense suprimir as diputacións, pódense suprimir os ministerios que teñen as competencias transferidas á comunidade autónoma, pódese suprimir a Casa Real, hai moito onde suprimir, hai moito onde aforrar. E cando hai dous concellos que se queren fusionar, din ustedes que non. Bueno, tiñamos... Non é verdade iso. Debe ser frustrante de unha opción tan minoritaria como a súa non poder cambiar as políticas de Europa, saber que non as va a poder cambiar nunca. Veremos se a cambian, non a vamos cambiar as políticas de Europa, pero ao mellor os povos dos países europeos acaban cambiando esas políticas, claro, porque é moi fácil dicir, en Grecia a coalición de Nova Democracia e do PASOK está aplicando as mesmas políticas, sí, pero hoxe podíamos ver efectivamente nos medios de comunicación as imaxes das protestas sociais en Grecia, e o que pregunto é até cando vai aguantar o goberno grego con esas políticas. De todas maneiras, vostede que gobernou en Santiago, gobernaron con 14 concelleiros e poderían ter reducido tamén o número de concelleiros gobernantes, e non o fixeron, non repararon en ter cada un o seu cargo e seu soldo. Vostede sabe o ben. Señor Agustino, podería empezar por a propia casa, non me sexa demagogo. Non, esa é a realidade. Podería vostede empezar por barrer a súa propia casa, que non a barreu no seu tempo. Na nosa propia casa, nos gobernamos cando moito con 4 concelleiros. Lle parece pouco? Con 4 concelleiros. Se lle parece pouco, con 14. Tiñamos outros temas dos que falar, pero que xa non temos tempo. Só me quede uns minutos para pedirlle a Luís que me avance algúns dos asuntos que publica mañá El Correo e despois seguimos nos de tertulia unha vez despidamos. A ver. Bueno, aparte dos que son obvios, que xa falamos aquí, pois a esta hora, por exemplo, que a Xunta negocia unha solución para Alcoa antes do 3 de outubro, falamos estes días deste asunto tamén, é importante. 3.000 obreiros do Naval e funcionarios protestan en Ferrol contra os recortes. En Ferrol sigue habendo protestas e reclamación, sobre todo polo tema de Navantia. E despois, sobre o contrato lácteo, que fixa os precios do sector por escrito e con antelación, a ver se por fin funciona, habrá que ver tamén a letra pequena. E despois eu quería facer referencia ao editorial, a ver por onde o teño, que fai referencia un pouco á nosa casa, que Jesús Alonso foi elixido hoxe polo El Correo Gallego, polas Reaccións Gallego del año 2012, este empresario de Boiro, de Gealsa, e que é un dos principais, ten as principais empresas, creo que dá traballo ao sector, a máis de 2.000 persoas en Galicia, no Barbanza, 3.500 no conxunto de todo o seu grupo, e, bueno, que vai a recibir o premio a finais de outubro, no acto que fai sempre o Correo Gallego dos Premios Gallegos del Año, que se celebra eso a semana penúltima do mes de outubro. O 25, creo que é, o 25 de outubro. Bueno, pois noraboa, quedámonos con esa noticia positiva para pechar, despois de tantas malas novas na tertulia, como sempre moi interesante, moi entretenida, así que nada, deixámonos xa que sigan cas súas ocupacións. Gracias Néstor, gracias Javier, gracias Luís. A todos, gracias por acompañarnos un día máis no Faladoiro.